En todas estas entregas de premios sempre hai unha aportación do Concello de Paradela na honra do que foi o primeiro fillo predilecto do Concello Manuel Rodríguez López. En este caso, son sempre baixo os auspicios da dirección do director do colegio, os alumnos de terceiro de primaria van a facer unha homenaxe, a homenaxe deste ano 2011 a Manolo Rodríguez López. Acompañados por o seu director.